Eu estive en Gondomar participando nunha actividade de espazo lectura. Nunha non, en moitas, porque fun ali contar contos, que é o que máis fago. Fun ali facer teatro, que tamén fago bastante. Fun ali presentar libros, fun ali conversar, que se cadre é o máis importante. Conversar e escoitar que teñen que decir os nenos, as nenas, as nais, os pais, os avós, as avoas, toda a xente que participa nun espazo tan importante como o espazo lectura. Por iso eu, que non dixo como me chamo, chamome Paula Carballeira, quero manifestar todo o meu apoio a Espazo Lectura, por unha biblioteca digna.